O grooming poderíamos dicir que é unha nova forma de pederastia 3.0 vinculado ao uso da rede, ao uso dos dispositivos electrónicos. A través das redes sociais é frecuente que adultos creen un perfil falso para gañarse en un breve espacio de tempo, a veces cuestión de días ou de semanas, a confianza dun menor con fins xeralmente de carácter sexual. E iso, aínda que non sabemos cal é a incidencia ou volumen, porque posiblemente os casos que se notifican, que se detectan e que se persiguen son moi contados, sí que é importante destacar que hai un caldo de cultivo cando menos preocupante, que é que un de cada dous menores, un de cada dous adolescentes en Galicia, e tamén os estudios que existen a nivel nacional e internacional, pois reflicten o mesmo, un de cada dous recoñece ter entre os seus contactos nas redes sociais, como pode ser Facebook, como pode ser Instagram ou Snapchat, personas as que non coñecen de nada, que non conocen fora do mundo virtual. E deses, un de cada tres, isto é especialmente preocupante, chegou a ter unha cita físicamente con eles. Non todos eses casos, probablemente a porcentaxe sea mínima, deses casos derivan en grooming, pero efectivamente sí que é un caldo de cultivo preocupante. Temos que, para poder previr, esa é a clave, a educación e a prevención, entender por que os adolescentes asumen eses riscos e aceptan a descoñecidos nas redes sociais. Hai que buscar, desde un punto de vista psicosocial, cales son as razóns para poder previr. E, ademais, isto é un novo formato, un novo tipo delictivo que está recollido no Código Penal. Vemos como van mudando as prácticas na sociedade, entre os adolescentes, entre a mocidade, e tamén a legislación se vai facendo eco. Está tipificado na nova modificación do Código Penal no artigo 183, o grooming.